a verdade, é bastante triste que a primeira iniciativa que traiga vostede a este hemiciclo, se me deixa falar, señora presidenta... Señora Díaz, por favor, céntrese na súa intervención, estou, por favor. Que estou, a diferencia que estou falando eu, señora presidenta. Pues siga falando. Señor Tellado, lle estaba dicindo que é a primeira iniciativa que vostede trae sobre a comarca de Ferrolterra, a primeira. E a primeira iniciativa que trae é para sacar rentabilidade partidista e política, con unha temática, señor Tellado, que é unha absoluta frivolidade nos tempos que corren na comarca de Ferrolterra. Gustaríame que trouxera vostede aquí, por exemplo, as reivindicaciones do sector naval que van sair os xoves, señor Tellado, a rúas de Ferrolterra en demanda de carga de traballo. De iso vostede aquí non ven a falar. Ven a falar da Semana Santa Ferrolá, que como todo o mundo sabe, están preocupadísimos porque lle pasa a Ferrol. Dito o cal, señor Tellado, non somos conscientes, absolutamente conscientes, e voulle leer algunha pequena parte do debate plenario que xa levaron esta mesma iniciativa coa mesma redacción ao último pleno do Concello de Ferrol, pois o que dixo un dos concelleiros do goberno, Suso Bastarrechea. Señor Tellado, mire, nós non estamos cegas, como lle dixo Suso Bastarrechea nese pleno aos voceiros do Partido Popular. Sabemos perfectamente, señor Tellado, que a Semana Santa Ferrolá non é importante polo que vostede dixo nesta Cámara. É importante, efectivamente, porque hai 300.000 persoas que visitan esa comarca. É importante porque hai dinamismo económico do que carecemos durante todo o resto do ano. Ese dinamismo económico do que vostedes aquí nunca veñen a falar, señor Tellado. Deso vostedes non falan. E, efectivamente, nos podemos coincidir con vostede que é relevante, si quere, en termos turísticos, señor Tellado. Pero mire, señor Tellado, nos estamos profundamente indignados co que vostede está facendo con esta iniciativa. Indignados por dúas razóns. A primeira, porque vostede sabe que nese debate plenario se comprometeu o goberno municipal a manter a parte civil, a parte civil da Semana Santa. Sí, señor Tellado, teño aquí a acta plenaria, E, en segundo lugar, señor Tellado, indignados porque é un debate que non hai maneira de sustanciar co Partido Popular. Non hai maneira nunha sociedade que non é certo que seña, como di o noso texto constitucional, a confesional, senón que estamos diante dunha sociedade absolutamente na que hai privilexios descarados para a Igrexa Católica. Privilexios con concordato, con todos os recursos tributarios, privilexios no concordato con o que ten que ver coa religión, privilexios con todos os impostos da Igrexa deste país. Pero mire, señor Tellado, lembrome ben a bronca que montaron vostedes cando con decencia, fomos quen de quitar o pregón de Semana Santa do Teatro Jofre, porque ata eso vostedes fixeron o ridículo opoñéndose ao que daquela defendimos, efectivamente, con moita decencia, por parte de algo sustancial que entender a racionalidade e é distanciar o que é o Estado do que é a religión. E con isto non queremos dicir que nos non respetemos as persoas que señan creentes. Claro que a respetamos, pero tamén ten que respetar vostede que cando goberna unha alcaldía con un sesgo o que seña determinado, neste caso de esquerdas, ten que deixarnos practicar as nosas políticas. Vostede dixo unha verdade, díxonos, casi nos pon verdes porque non asistimos ás procesións. Os únicos alcaldes que asistiron ás procesións foron os de dereitas e un alcalde nacionalista. Eu creo que é unha burla que as xentes que non somos creentes participemos desas procesións. E o único que lle decimos, e remato xa, señora presidenta, o único que lle decimos é que se vostedes, e o decimos irónicamente na nosa enmenda, están tan preocupados por esa confesión, que sufraguen cos seus recursos. Non é certo o que dixo, señor Tellado. Na deputación, cando gobernaba o Partido Popular, a aportación que fixo foi 0 €. E, señor Tellado, no que atinxe a esa aportación da que fala da Xunta de Galicia, é unha aportación na que por enriba os ferroláns e as ferrolás temos que pagar 24.000 € para que esa Semana Santa se retransmita nun ente público de comunicación como é a Radio Televisión Pública de Galicia. Para maior escarnio, señor Tellado, esta é a realidade da Semana Santa. Por tanto, irónicamente, queren Semana
Semana Santa, páguena, pero para nós, as prioridades, señor Tellado, son os xoves nas manifestacións do Naval para que a xente poda comer. O resto, señor Tellado, como ben pode comprender, vamos facer como en Ferrol votar en contra. Moitas grazas. Silencio, por favor. Grupo Socialista, tenga palabra.